va a cantar así, a pelo. Están que insumes dos pinos salí. Ahora, eso sí, a solistas le va a las tías, parte solistas. ¿Eh? Eso va a ser complicado. Porque... Eso va a ser complicado. Bueno, vaya, gente, vamos a publicidad y quentamos voces, ¿de acuerdo? Venga, vale, que venga, vamos a ir practicando. A publi, a ver, y o personaje misterioso vaya a aparecer. Un minuto nada más. Un minuto, Rodri cantando. Estábamos pegando de aquí una volta o paraguas de Don José, do Cuco de Belle. Pero antes, o si sabes, Rodrigo, que estamos nunha noite moi tensa para os recanteiros. Porque a próxima semana hai despedida. As catro peores notas teñenos que deixar. Por tanto, esta noite xa é moi decisiva, porque esta noite será toda taba menos dúas puntuacións e xa pode falar moito esta noite. Notas en as caras, aí. Moita sorte, os recanteiros e recanteiras. Ánimo, aí, rapaces. Vale. Entón, Trisha, boa noite, onde estás? Estás con eles, non? Con recanteiros. Te están aquí. Pois aquí estou, Galloso, con noso mestre favorito, facendo uns exercicios de respiración. Dan ten que manter a mesma intensidade e a mesma enerxía, neste caso, cun papel, un exercicio moi importante para a concentración, porque hoxe cantanlle a porta máis importante de España, a porta de Alcalá. Dan Ale e Laura, recanto da Mariña e recanto do Miño. En canto rematemos aquí, vamos para la Galloso. Tú tele todo preparado. Vale, saúdos, Pedro. Oye, Trisha, vente para aquí, que inda chegas o paraguas de... Que se anime, que se anime. Para meterle coro aquí, claro, que se anime. Ven para aquí, Trisha, ven. Bueno, estamos preparados, que insumes dos pinos, estamos... Sí. Ele sí, eu non. O público sí, estamos preparados, sí. Veña, por favor, ánimo, eh. Non te preocupes que as predicións do tempo son boas, eh. Ainda que o fagamos mal, non te apures, non vai chover. Non vai ir moito mellor ni a peor. Non vai chover, non vai chover. A ver, hai sorte. Bueno, vamos a la tono. Damos de logo. Carlos, estás aí? E o paraugas do Xosé é un paraugas moi malo. Si lle caen catro jotas e a se le humedece el palo. É por eso unha rabaza, por moi mollada que esté, non se poría debaixo. Debaixo donde? Do paraugas do Xosé. Arriba! E o que é meu é meu e é teu. Yo que teo é teo e é meu. Que non quero que andes dicindo que tumba que dalle, que tal que sei eu. Yo que meu é meu e é teu. Yo que teo é teo e é meu. Que non quero que vayas dicindo que tumba que dalle, que tal que sei eu, para baraba, que tal que sei eu, para baraba, que tal que sei eu. ¡Olé! ¡Que se me despido! ¡Rodrigo Vázquez! ¡Qué barbaridad, Vamos. Muy bien. A mí sacadas me de punto con estas cosas, Sí, bueno, pues nada, o venres que ven estamos aquí otra vez. Me cachina, mal. Así que, y otro venres también que le vamos así, casi 30 años, así que... Cando que irades. Bueno, Rodrigo, ¿no te quieres quedar a conocer o personaje misterioso?